é unha que se chama charrasco. O funcionamento... A ver que se me indica todo. É eso. O funcionamento é moi fácil. Este instrumento foi atopado cerca de aquí, en Cuntis, no ano máis ou menos 86 ou así. Foi atopado no ano 86. E consiste, como vedes, nunha chea de ferreñas, todas por aquí, e logo ten aquí un cable de freno de bicicleta. Este cable hai que tensalo para que con este pau vamos, vedes que simula o pescado. Ben, este instrumento hai que bater con el metal que fai de bombo. Ao mesmo tempo que fai de bombo, as ferreñas son a pandeireta. E logo, se activamos con este pau, facemos bombo, tamboril e pandeireta. E máis ou menos, pois tócase así, deixademe. Ustedes un pouco máis isto. Isto sería máis ou menos así.